se plantexaba en realidad de facer esta reflexión sobre que é hoxe a arqueoloxía, como se fai a arqueoloxía, de catarse de que a arqueoloxía é unha actividade que saliu xa fai algunhas décadas do entorno universitario, do ambiente especificamente dos laboratorios ou grupos de investigación, para ser cada vez máis unha actividade embebida en procesos sociales, en procesos económicos, en actividades culturales en xeral e demais.